E non nas salas. Unha chapuza. Home, Florencio, temos boas noticias, veña, senta. Tiña lo que facer, Tiñas que demostrar que és un bruto ignorante. Supoño que agora estarás a gusto. Justo. A este que lle picou. Xuiz, quero presentar unha denuncia formal contra Evaristo Currás por atentar contra a miña propiedade. Como? Desfixo máis colmeas. Que eu non fixen nada. Quieta aí, Un Evaristo, momento, quieta que aí. lles pasou as colmeas? Arrasadas. Non queda unha abella. A estas horas as pobriñas deben estar todas mortas. Pois non hai mal que por ben non veña, pero eu non fun. Janas non me faltaron, pero díxome aquí este que era mellor que esperar a indemnización. Di a verdade, di a verdade. Non podías aguantar sen facerlles algo a eses pobres animaliños. Señor xuiz, eu non tolero que na miña presencia se lle falte o respeto ao meu cliente, porque segue sendo o meu cliente. Home, claro que É un sí, mariscador honrado, É que sempre, nunca faltou o respeto a ninguén. É que sempre cumpliu escrupulosamente todas as leis, todas. Cala, Bardalla. Perde. Señor, como lo van a cabésame? Por favor. Que carallo? Que lles parece se nos calmamos todos un pouco, Intentamos solucionar isto mañá a primeira hora no xulgado. Faremos unha especie de acto de conciliación. Eso era o que quería. Agora temos, sentamos. Xa verás que defensa impactante teño preparado. Defensa non, mellor un ataque. Que sexa.